Ola, boas tardes. Os estamos aquí na presentación das escolas deportivas, tanto municipais como de Diputación, do 2015-2016, nas que desenrolaremos as distintas actividades como taekwondo, tenis, fútbol, tenis de mesa, iniciación ao deporte, patinase, minibásquet, atletismo, judo, balonmán, etc. Tan solo comentarvos que empezan as inscripcións no pabillón de deportes a partir do día 15, que foi onte, de 10 a 12 da mañán e de 5 a 7 da tarde. Bueno, sin máis, dou paso a Paco Ferreira, o alcalde de Gondomar. Gracias, Nuria Lameiro, gracias a concelleira, en este caso, por levar a cabo o cronograma de actividades nas escolas deportivas que en este ano pues, están tamén baixo a coordinación e colaboración da Diputación de Pontevedra. Gracias tamén ao responsable de deportes, Antón, por estar aquí, que ao final vai a ser a cara do Concello ante este evento e ante esas escolas deportivas. Nada máis decir que, bueno, que animamos a que todos os veciños e as veciñas de Gondomar participen e que non dubiden nada en presentarse a estas actividades, ás escolas deportivas. E aparte das que mencionaba a concelleira, tamén temos determinados clubes que colaboran e traballan ademais polo deporte en Gondomar, como pode ser a ximnasia acrobática, o club de patinaxe artístico de Gondomar, o club Eixo Gondomar tamén de patinaxe, ou o club Serra de Gondomar de tiro con arco, que tamén nos oferta actividades deste tipo, actividades deportivas. Sin máis, dar o comenzo destas actividades que empezarían o seu funcionamiento xa o 1 de outubro e lembrar unha vez máis que as inscripcións das matrículas se poden facer ou xa está aberta desde o día 15 de setembro. Nada máis, moitas grazas, grazas a Antón, grazas Nuria e animarvos a que participedes a facer deporte e das escolas deportivas municipais do noso concello, do Concello de Gondomar. Grazas. Ola, boas tardes a todos e a todas. Simplemente repetirme un pouco do que falou a concelleira e o alcalde no que as actividades deportivas do curso 2015-2016 están programadas para levar a cabo. Simplemente concretar que temos dous grupos de actividades, unha que son as actividades municipales, escolas deportivas municipales, e outras que son as actividades deportivas de Diputación. Hai unha pequena diferencia, que a Diputación, en este caso, son actividades gratuitas, son as actividades de judo, balonmán, baloncesto, patinaxe, me queda unha máis, como balonmán. En canto as actividades do Concello, son actividades que hai que pagar unha tasa por a inscripción. A tasa creo que está en 75,61, me parece, o que custa o que 75,61, o custe do curso de outubro a maio. Son 8 meses dos que dura a actividade. E na máis, en principio empezamos o día 1 de outubro, rematamos o último sábado do último venres do mes de maio de 2016, e esperamos que se anoten os máximos posibles de nenos para nas actividades, vamos.